Receita de donuts de mandarina. Ingredientes. Necesitaremos 2 ovos, 65 gramos de améndoas, 2 plátanos, unha mandarina e un sobre de levadura en polvo. Comezaremos triturando as améndoas ata conseguir unha textura similar á fariña. Cascaremos os ovos e engadiremos o resto de ingredientes como serían o plátano e a mandarina picadiños e a levadura. Por último, trituraríamos todo, engadiríamos nos moldes e ao forno a 200 graus precalentado, por riba e por baixo, 20 minutos. E listo, agora só quedaría deixalos enfriar e a comer.